Cando a Deputación de Pontevedra plantexou a ampliación do Museo Provincial, os veciños do casco histórico non se imaginaban o proxecto que acabaría sobre a mesa. A proposta que convenceu o Executivo é, cando menos, ambiciosa. Construir un soto de 2 niveis que sumará 1.900 metros cadrados ao conxunto, formado polos edificios García Flórez, Castro Monteagudo e Fernández López, na contorna da céntrica Praza da Leña. Os tres edificios son uns bens de interese cultural e protegidos por patrimonio, pero non só teñen nivel de protección importante eses tres edificios concretamente, senón o conxunto e a totalidade do casco histórico de Pontevedra, que esa é a filosofía do PREPRICA, no? do Plan de Protección do Casco. A ampliación, polo tanto, supón unha importante intervención no casco histórico e rapidamente xerou inquedanza nos veciños da contorna. Eles trasladaron as súas dúbidas ao arquitecto Enrique Barreiro, que tampouco comparte o espírito da obra. A todas luces é unha obra cunha complexidade técnica moi grande. Introduce elementos non propios nin orixinais dentro desas tres arquitecturas. Estamos falando de pazos do século XVIII. Entendemos que é unha actuación nun espazo pouco afortunado, ou por decir así, equivocado para eses espazos que se pretenden. Non entenden que mentres as actuacións no casco vello de Pontevedra se dirixiron sempre a dinamizar e humanizar as súas rúas, se opte agora por un espazo soterrado. Defenden ademais que existen espazos alternativos, como o antigo edificio de Facenda, aos que tamén se lles podería dar unha segunda vida. Ten unhas posibilidades moi grandes de dar flexibilidade a eses usos que pretenden, unha ubicación que nos entendemos moito máis acertada da que se pretende facer. Os veciños están a canalizar a súa oposición ao proxecto a través de pequenos escritos dirixidos ao Concello de Pontevedra, co que a Deputación xa asinou un protocolo de colaboración para a cesión do subsolo para a musealización. Reclaman que se busquen alternativas menos agresivas e custosas e máis adaptadas e sostibles.